O Premio Atlante do Gravado afronta a súa 17ª edición e pon en xogo 17.000 euros. O certame terá novidades tras a creación do galardón Pilar Seoane e o Museo do Gravado de Arte recibirá os traballos ata o 31 de maio. É xa un dos certames artísticos máis recoñecidos a nivel galego, nacional e internacional. En este 2026 vivirá a súa 17ª edición. Trátase do Premio Atlante do Gravado impulsado polo Museo do Gravado de Artes, que se mantén moi vivo 17 anos despois da súa estrea, a que concorreran 400 participantes. Durante todos estes anos pois foi aumentando a participación, non? Realmente é fascinante pois ver como un premio se vai mantendo no tempo, vendo que no Estado español pois os premios de gravado, sobre todo, pois non se consolidaron, non? Pasou así co da Coruña e con outros. Lonxevidade que conseguiu o Premio Atlante do Gravado principalmente por unha razón. Este ano vamos a presentar un novo premio, non? Eran 5, ahora vai a ser un premio máis, que é o Premio Pilar Seoane, que é a dona de Javier Expósito. Por primeira vez se vai a dar este Premio Atlante, polo tanto hai 2.500 euros máis en xogo, non? Repártense uns 17.000 euros en premios para unha obra de gravado, e quizáis ese é un dos motivos polos que haxa tanta afluencia, non? E ademais o formato no que poden enviar os participantes, que é un formato pequeno que collen un sobre A3, eso fai que a procedencia pois sea de distintos países do mundo, non? Ano a ano aumenta o número de artistas que presentan as súas obras a este certame, concurso que traspasa fronteiras e desperta o interese de gravadores de todos os puntos do mundo. O que se está vendo nestes últimos anos é que nos propios gañadores, non? O ano pasado pois gañou unha tailandesa, italiano, arxentino, Canadá, é dicir, hai participación incluso de Nova Zelanda, hai participación de todo o mundo, non? De Estados Unidos, México, Hispanoamérica, de moitos dos países, Cuba, e tamén Europa, non? Sobre todo Polonia, Francia, iso é quizáis o que lle dá ese carácter internacional ao Premio Atlante, non? Hai que pensar que somos unha institución modesta, somos un museo que estamos enclavado no mundo rural, pero a proxección que lle dá o Premio Atlante a este museo é grande. Ademais de impulsar artistas locais, galegos, nacionais e tamén persoas mozas. Un dos premios é o Premio Manuel Ayaso para menores de 25 anos, xa levamos, este será o terceiro ano que se vai a convocar, eso dalle vida a aqueles rapaces novos ou non tan novos que están facendo pois a súa carreira de Belas Artes, que están no mundo do gravado, e que antes pois tiñan medo a presentarse porque pensaban que os premios só se daban a xente xa con experiencia e configurada, non? Eso o que lle dá é un pulo a que eles se poidan presentar, non? Así é, o primeiro ano pois presentáronse alrededor de, creo que eran 10 rapaces nada máis, e neste segundo ano pois xa foron máis de 50, non? Non haberá moitos cambios con respecto a anteriores edicións e xa se coñecen todos os prazos. Teñen ata o 31 de maio deste ano para mandar as súas obras. O xurado continuamos con el, non? Despois do cambio que houbo do falecemento de Manuel Ayaso, pois entrou a formar parte do xurado Soledad Penalta, que é licenciada en gravado, non? Ela fixo a carreira de gravado, aparte de que se dedicou á escultura. O premio Estrela será un ano máis o Ramiro Carregal Rei dotado de 5.000 euros. Mantéñense os galardóns de 2.500 euros patrocinados polo Concello de Ribeira e Congalsa, o Petrer de Santiago con outros 2.500 euros para o mellor artista galego e o Manuel Ayaso, que concede 2.000 euros a un participante menor de 25 anos.